Somos os nenos de cuarto e vimos a reveifar para ensinarlles de terceiro que non sabemos cantar. Ensinounos Pupe Blanco nun pequeno obradoiro. Agora somos expertos para saír polo mundo. Sei que temos que ensinar a regueifar a terceiro. Imos ter que comprobar quen aprenderá primeiro. Eu chamome Sandra e veño a regueifar. Non sei como facelo, pero ímolo a intentar. Eu son Laia Guianse e vou vos dar un consello. Esta vida é moi corta, mira como pasa o tempo. Estudiamos no Barriere, un colexio moi velliño. Xa vai facer 50 anos dentro de pouquiño. Din que o van a arreglar, pero non sei que dicir, porque temos que esperar que os da Xunta queiran vir. Este cole é moi vello, vai cumplir 50 anos, pero gracias ás merendas os alumnos tan chesanos. Somos 400 nenos e vimos para aprender matemáticas e lingua e tamén para saber ler. A vosa mestra Laura sempre vos fai traballar e vos que sodes nenos gustaría vos folgar. Cando imos para comer, ponnos todos enfilados, para comer no comedor hai que comer ben sentados. A tortilla do Barriere sempre foi moi saborosa, agora fana no forno e sae sempre un pouco sosa. Estos nenos de terceiro están todos abrallados porque eles non entenden como estamos regueifando. Os costumes dos maiores temos que ir recuperando, porque si os perdemos quedará todo olvidado. Somos moi bons ensinando, xa o día a nosa mestra, que temos moita lingua e gustanos moito a festa. Ven agora a despedida, espero que vos gustara, fixémolo de corazón e non vos cobramos nada.